que se titula Bola de Manteiga. Bola de Manteiga é o protagonista do libro e eu vos posso presentar os personaxes. Eu, o mago Merlín Diego, vou facer de narrador. O protagonista da historia é Bola de Manteiga, que é un rapaz así borrecho, que o temos aquí, que lle gustaba moito papar. Bola de Manteiga vivía coa súa nai. Aí temos a súa nai. Vamos a presentar a bruxa. Está tamén a Manolito, védelo ali atrás. Está movéndose. Manolito vai ser o encargado de facer os efectos feitas as presentacións. Vamos a empezar por todo. Un neno gordillo e comellón a que todos chamaban Bola de Manteiga. Ao cabo dos días a bruxa volveu outra vez e petou na porta. Bola de Manteiga axexou pola xanela e berrou: Mamá, mamaseña, aí ven aquela bruxa horrible outra vez, coa cabeza debaixo do brazo, mamá, eu saco o lobo. Pois, corre, corre, agáchate debaixo da mesa, non estou aquí. Ai, pasante, buscolle un garfo, e verás que brillante. O neno non o pensou dúas veces. Cando a bruxa viu que estaba no saco, botou o lombo e foise así. Despois dun par de leguas, a bruxa tivo que parar a facer as súas necesidades. O home berroulle a bruxa: ¡Una hora! Mamá, mamaseña, outra vez aquela bruxa horrible, mamá, coa cabeza debaixo do brazo, eu saco o lobo. Pois agáchate outra vez debaixo da mesa. Onde está a Bola de Manteiga? Que o veño ver. É bono comer, comer, comer. Trata todos. Como ao principio non o presentei, vou a presentarvos o home, que está lá atrás, que era o que nos facía os efectos especiais.